Contanos, que recolle o libro que ves de editar Roma Santa tras os pasos do Lobisome? Pois nese libro podemos encontrar pois como unha nova volta de todo o que é a vida desa personaxe tan coñecida que é Manuel Blanco Roma Santa e ademais contado para todos os públicos, é dicir, é quase novelesco, por decirlo de algún xeito, e ainda por encima co atractivo de ter dúas narrativas diferentes. Por un lado estaría pois o texto, non? E se pode, digamos, seguir toda unha historia lineal con un principio e un fin a través do texto, pero tamén no interior pois hai o que chamamos fotolibro no mundo da fotografía contemporánea, de tal forma que hai como outra historia con unha gramática que é das imaxes, non? Este libro tamén supoño que basase tamén nunha investigación moi fonda e que algunha novidade nos traerá do que todos conocemos, que suma todo o que todo coñecemos de Roma Santa. Claro, o libro sí que é verdade que se basea pois, en todas as recollas de Ivor Maxaw, que é un antropólogo e investigador da Icahn Foundation, que ten a súa sede en Michigan, e entón este libro é como unha recolla das cousas máis importantes que este investigador fai no noso país, desde transcripcións de audios, fotografías, apuntamentos en cuadernos, nas decenas de cuadernos do americano, e sí, deita novos datos, xa digo, dunha forma como moi novelesca, non? Para que fose atractivo para todos os públicos, que non pretende ser un libro, non pretendía nunca ser un libro académico, e entón, pois, desde, esa gran noticia que a Icahn Foundation lanzou no 2009 no noso país, que foi a descoberta dos restos óseos das vítimas de Roma Santa, desde iso até, gostos do propio Roma Santa que non se coñecían, como pois xa daquela en 1800 e tal gostaba pois das augas termais da nosa provincia, até espazos e aldeas que non sabíamos que Roma Santa tiña pasado por ali. E sí que tamén hai algo que parece que ás veces perdemos un pouco de vista, que Roma Santa era malo, era un home malo, que moitas veces dosificámoslo, está convertido mesmo en lenda, pero era un asesino en serie con todas as letras, que desto collen os americanos e fan unha serie. Sí, que xa hai así como varios produtos cinematográficos, e si, ás veces na nosa contorna como que nos esquecemos cando falamos de Roma Santa, incluso pois hai xornadas organizadas pola Fundación Vicente Risco e tal, que é un tema moi coñecido, e ás veces esquecemos que Roma Santa era un monstro, non? Si iso acontecese hoxe, eu creo que ficaría toda a nosa sociedade completamente consternada, non? Hai que ter claro que non só era un asasino, senón que ademais era un asasino completamente machista, é dicir, todas as súas vítimas eran mulleres, non? Que iso tamén se esquece, non? Sempre que se dice, Roma Santa comía os cadáveres das súas vítimas, sí, pero as súas vítimas eran todas mulleres, non mataba por acaso, que tiña un modus operandi e era, pois claro, un monstro. Tudo iso recolle o libro facendo fincapé en que obviamente non só asesinaba, senón que descuartizaba con os seus propios dentes ás vítimas, e así o relataba ele. Eso está recollido nos documentos do Arquivo Histórico do Reino de Galicia, en Coruña, pois toda a transcripción de Roma Santa, das declaracións no xuizo, e entón eso está como moi presente no libro, e tamén visto desde unha óptica, digamos, actual, onde, según os primeiros investigadores de Roma Santa, a finais dos anos 80, falaban desde o propio prisma dos anos 80, pois, obviamente, hoxe temos que falar tamén de violencia estrutural, violencia machista, que, obviamente, este asasino facía, non? O venres é o día 23, día do libro. Este libro ten moitas cousas, porque é un bo agasallo para alguén ou para nós mesmos, que a veces tamén está ben agasallarnos a nós mesmos algo. Contenos, como non lo vendes? Isto é igual co outro, de yo vengo a hablar de mi libro, non? Exacto.
Pois tiño aquí e entón unha cousa que destaco sempre é que é moi bonitiño, é dicir, algo que para min é moi importante para as persoas que traballamos con imaxen e traballamos no mundo da arte, pois a estética, obviamente, é moi importante, entón non é o típico libro de texto ou, por exemplo, novelas que se publican, pois, bueno, sen ningún criterio, con unha tipografía horrible, non sei, é dicir, este libro sí que ten todos os papéis escollidos, con tintas maravillosas, fago aquí un spoiler, tintas douradas, por exemplo, e despois con unha cuidadísima posta en páxina e todo o que é a parte de fotografía, obviamente, sendo eu editor de fotolibros, pois, bueno, está cuidadísimo, incluso con despregáveis. É dicir, a parte de todo o que falamos, de toda esa recollida e de cousas bastante inéditas da historia de Roma Santa, pois é casi un obxecto de coleccionista.